Operación pijama de corazón, zapatillas violeta, bata de lunares. Soou como o anuncio dunha sentencia. Un dos homes da porta, sen case inmutarse, botoulle a man ao fecho e abriuna. O outro vixiaba con interese quen entraba. «Moi cedo pechastes», dicía unha muller. «Ui, xa vexo», dixo mirándome. Era unha muller sofisticada, que encaixaba máis nos locais do paseo marítimo que naquel antro, porén parecía de confianza. «Estás empapada!», exclamou ao poñerme a man sobre o ombreiro. Bicou o fillo de Torral do xeito que faría a súa muller, aínda que non parecesen encaixar. Quizáis el tivera pinta de dandy, vestido de outra maneira, sentado a unha mesa tomando un té. «Subes e prestoche algo para que te cambies», convidou a muller. «Non, agora non», dixo o vello. «Non fai frío, non pasa mal ningún». Non me gustou. Igual non facía frío, pero eu tiño, e tamén tiña mal. Notaba a humidade chegando aos osos, e non me apetecía predecir o tempo como as vellas. «Vaia, que exquisitos estamos hoxe», respondiulle a muller co retranca. «Pois nada, deixo-vos salvar o mundo». A muller meteuse detrás da barra, colleu unhas cousas e desapareceu pola porta da cociña. «A ver, ti que tes pensado?», preguntou o vello mirándome. «Eu?», respondín escandalizada. «Que ia ter pensado? Como podía ter algo pensado se non me daba ubicado?» «Pero como vai ter algo pensado? Aínda estará aterrando», dixo un dos da porta, o que falaba. «Si, iso», apurei a agarrarme aos salvavidas. «Non facedes nada ben», rosmou o avó. O fillo de Torgal, que se chamaba Lorenzo, pediume que lle contara a miña fuxida da cidade. Conteilles de corrido todo o que pasara, e cando, ao remate do relato, erguín a vista, dei cas miradas de espanto dos presentes, desde o impasible da porta ao galán de novela antiga. O avó refregaba a cabeza cunha man e ca outra apertaba a boina con desesperación. «A puta que a fixo!», exclamou conténdose o impasible da porta. «E ti que pensabas que queimara unha bandeira do goberno amarelo», díxolle Lorenzo ao avó, «que sería un activista». O da activista soltouno con moita sorna. O avó arqueou a cella ameazando con represalias se seguía de vacile. «E non sabes quen era a muller?», preguntou Lorenzo. «Quen coño vai ser? Se a trouxo un garda, será a que despacharon», dixo o avó sen querer decir moito. Os da porta volveron sentar, esta vez á mesa do avó. «Pois estamos ben, e por riba traémola aquí», deixou caer un deles sinalándome. Asentiron sen aclarar se se referían a min ou a do goberno amarelo. Fose cal das dúas fose, sobráballes. Sentime culpable, uns segundos, e eu non os buscara. Pero notiñas que me mandaron ata ter mediante. Pensaba que lles ia servir, e non. Non perdamos os papéis aínda, non creo que a seguisen. Ti que sabes dos da externa? Preguntoulle un dos que estaban co avó a Lorenzo. Nada, Xosé, nada. Non contaba con isto, e polo visto eles tampouco, respondiu Lorenzo. O bo é que o goberno está dividido, dixo o outro dos dous homes que estaban co avó. Pois vai a novidade, resmou o avó. A ver, vello, xa sabemos como vai o do goberno. Leva toda a vida dividido, pero nunca a división chegou á garda, respondiulle o home. Xa era raro que a externa andivese tan despistada, dixo a muller entrando de novo. Acabouse.